término AQIS, que é o término inglés para definir os sistemas de coñecemento e innovación na agricultura. Vale, eso fai referencia ao ecosistema que hai que definir entre agricultores, asesores agrícolas, investigadores, administracións públicas, empresas, organizacións sociais, todo o ecosistema de xente que está traballando en mellorar os procesos agrícolas desde todos estes puntos de vista. E o AQIS define este ecosistema e as interrelacións que se deben establecer entre eles para obter unha mellor innovación, unha mellor investigación e unha mellor transferencia de tecnoloxía. As fortalezas que se puxeron de manifesto son que efectivamente que hai ese coñecemento, que hai eses elementos que están aí, que hai que movilizalos, que hai que facer un traballo importante para poñelos a disposición. Ese realmente é a fortaleza máis importante. Hai unha serie de elementos dentro de todas as entidades público e privadas e entidades colaborativas do sistema que realmente teñen moito que aportar e que é importante mobilizalo e poñelo a disposición do resto dos axentes. O papel que xoga o asesoramento nas explotacións e nos sistemas productivos é moi importante porque a día de hoxe hai moitísima innovación, moitas normativas e non sempre a xente está enterada ou aínda que o oiga por aí, o mellor non o sabe interpretar adecuadamente ou non ten tempo. E entón, a veces noso papel é, digamos, como facerlle como un mini resumen, facerlle esquemático, mira, ahora hai isto, se te interesa, non te interesa, isto se te pode adaptar e entre uns e outros, intentar seguir o camiño adecuado para ese caso. Dende o punto de vista da investigación, temos un abanico enorme de cousas nas que traballar, na que investigar, na que facer desarrollo. Tamén depende un pouco e por eso tamén penso que estes procesos son importantes, porque igual eu, dende o meu punto de vista, teño enfocada a miña investigación nunha liña na que eu creo, na que eu confío, pero sempre está ben recibir e nestes procesos é moi importante, penso tamén, dende o punto de vista dos investigadores, recibir información dos usuarios, recibir necesidades, recibir que eles é o que pensan, se pensan que é interesante ou non, que eso non quita de que nos sigamos facendo as nosas investigacións, porque igual agora mesmo non o vemos como algo ao que lle teñamos que dar resposta, pero no futuro sí, pero tamén ter un pouco o balance entre que é o que necesitamos agora, en que nos temos que enfocar agora e que é o que temos que facer un pouco máis a medio ou longo prazo. A mellora de coñecemento eu penso que parte xa de cada unha das granxas en si mesmo, de non ter medo a compartir os nosos coñecementos, que son moitos. Non temos que desdeñar que, digamos, que os avances tecnolóxicos que estamos implementando nas granxas son moi altos hoxe en día, a gran cantidad de datos que se recollen, a recén chegada, digamos, internet ao rural, porque moitas zonas aínda non chegou en condicións como para poder, digamos, ter esa transferencia de información importante, pero se está aproveitando de un xeito moi rápido. O que a parte industrial, digamos, a parte de transformación, xurde directamente de unha transferencia de coñecementos da Universidade de Santiago a través da aula de produtos lácteos. Entón, aí hai unha unión moi importante. Despois, todo o que en temas de, imagínate, todo relacionado co tema agropecuario, o propio CIAN, o Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo, ou incluso despois asesores privados, e asesores comerciais tamén, lóxicamente, é a maneira que nos cheganos bastante información.